podemos xogar hoxe? Podemos xogar ao fútbol. Nunca xoguei ao fútbol, así que por min vale. Fubo! Hai que facer unha portería. Axudadesme a buscar un pau. Eu miro por aquí. Un pau para unha portería é un pouco rústico, non? Por que non ir un pouco máis aló? Por que non modernizamos o xogo? Podemos poñer un superaspirador xigante de portería. Un aspirador? Sí, é unha idea fantástica. Entón non fallaríamos nunca, porque a pelota sempre sería aspirada polo superaspirador. Apirado! É unha idea con moito potencial. Tanto Nina como eu vémolo claro. Rafa, é que así o xogo non tería ningunha graza, porque a pelota sempre entraría no aspirador portería. Que pouca visión, Tutu. Levaríamos operadores para manexar a pelota. Sen dúbida, o fútbol do futuro será así. Rapaces, xa temos portería. Vai daqui... aquí. Vale. Entendido. Quen queda de porteiro? Ben, a primeira vez poño o meu, pero despois vaise poñendo de porteiro o que perda. Vou eu contra bolas dúas. Imos che dar unha malleira. Somos 2 contra 1. Xa veremos. Todos estes anos de patinaxe fixeron que teño unha habilidade extrema nas miñas pernas. Sí, torpeza extrema, diría eu. Pero vale, o primeiro que meta gol gaña. Toma parada. Perdiche, Rafa. Tócache poñerte de porteiro. Xa o sei. Dame rabia porque tocarame ser porteiro por moito tempo. Son demasiado boa e vai vos ser case imposible meter un gol. Oh! Vaya, non quería darlle tan forte. Non pasa nada, Tutu. Deixámosche sacar outra vez. Xa vou eu buscala. Grazas. Caramba, isto non é tan fácil como parece. Fáltame unha pouca práctica. Inténtao de novo. Xa verás como o fas mellor. Non te preocupes, por moi ben que tires, xamais poderás meter gol. Son demasiado bo. Ai, ben, irei buscar a pelota. Coido que son demasiado forte. Non vou poder xogar ao fútbol. Iso pásache por comer tantos cereais pola mañá. Tanta enerxía non pode ser boa. Pois eu quero xogar ao fútbol. Poderías quedar de porteiro todo o tempo. Podería, pero eu tamén quero meter goles, senón non vou poder celebralo nunca. E tiña preparado un baile e todo. Poderíamos atar a pelota a unha pedra para que non marche lonxe. Ou mellor aínda, poderíamos xogar ao fútbol cun ladrillo. Non rodan moi ben, pero teñen un deseño moi interesante. Paréceme que podería ser un pouco perigoso. Poderíamos magoarnos facilmente. Evidentemente xogaríamos con traxes hinchables para non magoarnos. Demasiado complicado. Deberíamos xogar co que temos aquí. Se non pode ser o fútbol, podemos xogar a outra cousa. Ás veces dá a sensación de que tedes rexeitamento ás miñas ideas. Pero é normal. Estou adiantado ao meu tempo. Xa o teño. Por que non tiramos todos dándolle coa cabeza soamente? Só coa cabeza, sen usar paus. Non sei, é tan tolo que podería funcionar. Pero non será moi difícil. Non, mira, Nina, que ben o fai. Ti. Pois a verdade non é moi difícil. Ben, pois xoguemos ao tutufútbol. A pelota só se pode golpear coa cabeza e se cae, sacará o outro equipo. Empezo eu de porteiro. Así podo vos ir dicindo as regras do tutufútbol. Isto dame outra oportunidade de gañar. Está ben, pero esta vez sacamos nós. Ui,
Ui, por pouco. Non está sendo fácil. Esta vez nin a toquei. Volvemos a sacar. Ai. ¡Nina! Ai. Ai. Gol, gol. Ti si que sabes xogar ao tutufútbol. Sí, a verdade é que foi bastante fácil. Se non o vexo, non o creo. Veña, Tutu, agora tocache a ti. Eu quedo de porteira e Nina que xogue contigo. Tutu. Estupendo. Agora ensinareivos o que é xogar ao tutufútbol. Saca ti, Nina. Ai. Ai. Case mellor xogamos a outra cousa. Sí, mellor. Creo que deberías deixar de comer cereais durante unha tempada.